Belén camiña e unha nena ocupada fermos encanto a ela San Xosé acompaña. Chegaron a Belén e pediron pousada, responderon de adentro con voz alborotada. Quen chama a miña porta, quen a porta me chama, somos Xosé e María que pedimos pousada. Se traen cartos que entren e se non que se vayan, cartos non traerei máis que un real de prata. Son poucos cartos, pídano noutra parte. San Xosé se apenaba, María o consolaba. Non te apenes, Xosé, non te apenes.